Estamos na estación da Porta de Galicia para escoitar as voces dos veciños e veciñas de Agudiña. Esta localidade leva 2 meses tratando de manter as súas conexións con Madrid. Renfe eliminou 16 frecuencias semanais. O seu obxectivo, que o rural non perda. Para nós todo o que non sea quitar servicios principais, pois a verdade é que no rural afétanos bastante. Bueno, eu personalmente estou moi enfadada porque é un servicio que utilizaba bastante. En lugar de traernos máis cousas para que podamos subsistir, ao final o que nos fan é tirarnos para atrás. Teño fillas vivindo en Cataluña, en Asturias, e netos, teño que ir a velos, a cuidalos moi a menudo, e me supón un trastorno tremendo, porque logo hai que facer un enlace en Madrid para ir a Cataluña, e a veces ahora con esta supresión que houbo é difícil enlazar cos aves que van a Cataluña. Eu son estudante de mestrado, se quero ir aos exames da UNED, da universidade, vou ter que quedarme a noite anterior, porque os exames comezan moi cedo e agora o tren chega ali ás 11, non nos dá tempo de chegar a hora do examen, co cual xa era complicado antes e agora hai unha complicación extra. Pois xente que vai a traballar precisamente a Madrid, que lle quitaron ese horario e, claro, a xente está enfadada. Despois xente que iba a tratamientos oncológicos, xente que iba a traballar, estudiantes. Bueno, nos, sinceramente, fixonos moitísimo daño. Pois hai xente que está facendo en Madrid Masters porque aquí non os hai disponibles, que son moi específicos e non teñen horarios para ir e volver o fin de semana ás súas casas. Teñen que ir hasta Ourense e ir a Madrid desde Ourense, porque senón os horarios non lle dan para ir e volver no mesmo fin de semana. Luchar polo noso rural, porque a nosa Galicia realmente lucharon moito os nosos antepasados, os nosos avós. Todo o mundo loitou moito, como para que agora de repente da noite para mañá, suprimimos. No, eu creo que non, eu creo que hai que intentar axudar o máximo posible. Teremos que tomar medidas seguramente máis drásticas, obviamente, non? Pero espero que nos escoiten, porque é un pobo que fala, é un pobo que hai que facer caso.